un litro de aceite puede llegar a contaminar hasta 1000 litros de agua. Los aceites deben depositarse en lugares habilitados o efecto, como en los puntos limpos, o senón en contenedores que instalen los concellos, como ven de facer o de Narón, o que demostra importancia por la conservación del medio ambiente. En diferentes zonas del concello, de la zona urbana, 6 contenedores de aceites, recuperación de aceites domésticos. Creemos que é importante e creíamos que era unha necesidade que se estaba pedindo desde os veciños e así o demostra que os 6 puntos que se estableceron, que son na Solana, na Gándara, no Alto, en Piñeiros e en Xuvia, pois tuvo unha aceptación impresionante. Estes 6 primeiros se recolleron, nos 4 primeiros meses se recolleron perto de 1500 litros de aceite, que é unha cantidad moi importante. O alcalde de Narón, José Manuel Blanco, recorda que todos os desperfectos que produce a contaminación do aceite repercuten nos bolsillos de todos os veciños. Ahora que nos está levando esta campaña é ampliar o número de puntos, porque ahora xa quedan cortos, visto o resultado, quedan cortos e hai que ir a máis zonas, hai que ir ampliando máis zonas, para que cada vez os veciños teñan máis facilidades de poder desfacerse deses aceites e de colaborar con nós no cuidado do medio ambiente, que é unha inversión de futuro para todos. Os veciños de Narón demostran tamén unha vez máis que colaboran e que son participativos e, o máis importante, que se preocupan polo seu entorno. Fomos pioneiros en colocar contenedores de vidrio, se continuou co papel, tamén era un tema importante, e agora, pois, toca os aceites. Seguir poñendo a disposición dos veciños os medios de colaborar co reciclaxe.